soño a nacer. Mira, Carla, este é un novo boceto para o meu novo cadro. Quero que exprese ilusión e esperanza. Es increíble, quedoute genial, María. Sempre consegues expresar moitas cousas cos teus debuxos. É o que sinto, aínda que a veces as palabras non bastan para expresar o que sentimos. De una vida a otra, pura creación. Late esperanza, no late echado amor. Un agasallo eterno, un acto de calor. Pintas sonrisos, da ilusión en cada trazo. Hai unha nova luz, o lezo florece coa túa generosidade. Al pensar que había un momento tan difícil, iso sí. Sí, foi algo increíble. Gracias a esa decisión tan difícil de dar unha nova vida a mi hermana. Desde logo, é algo moi generoso, doar os teus ojos para darlle vida a outras persoas. Que debuxas agora, María? Outro día estive no hospital e puiden ver o frágil que era a vida e como nós podíamos axudar. A que te refires? A doazón de órganos. É como se che agasallasen un pincel novo ou un lienzo en branco. É unha forma de poder seguir creando a túa propia historia. É algo moi artístico. É unha forma de poder seguir creando a túa obra. Nunca o verás así, pero tens toda a razón. A generosidade que hai detrás é enorme. É como se unha persona lle pudera dar a oportunidade a outra de seguir creando a súa propia obra. A vida é un lenzo en constante creación. Ás veces, ese lenzo precisa da xenerosidade dos demais para seguir pintando.